A renovación da tubaxe de fecais que discorre pola liña de costa entre a ponte da Illa de Arousa e a depuradora de Tragove leva tempo enriba da mesa. Despois de que Augas de Galicia e Costas en Pontevedra acordasen un proxecto para mudala, este organismo, pero en Madrid, o que pon trabas. Acaba de emitir un informe en contra propoñendo desviar a tubaxe terra adentro. As empresas asentadas nesa zona costeira dende Vilanova amosaban esta mañá a súa preocupación por este novo xiro. Llevamos años demandando pues una mejora en esta red de canalización de fecales que pasa por la costa, por delante de nuestras instalaciones hasta la EDAR, una línea de fecales que está rota, que está filtrando agua salada a la propia red, virtiéndola al mar. Canda os membros da Asociación Galega de Empresarios Depuradores e Comercializadores de Moluscos estivo esta mañá o alcalde vilanovés. Durán cree que o proxecto é crucial pro futuro de moitas empresas, polo que urxe a buscar unha solución de tipo político. Di que levar o asunto á xustiza só suporía máis retrasos. Visto que la traba está en el Gobierno central y que el Gobierno central depende del Parlamento, del Congreso de los Diputados, deben los diputados, me da igual del partido que sean, de todos los partidos, defender nuestra causa en el Parlamento español. Porque la opción de judicializarla, que si no queda más remedio lo haremos porque tenemos que defender nuestros legítimos intereses, supondría, por el retraso que lleva, que perdamos la subvención y retrasemos igual a 4 o 5 años una obra, y aquí me acaban de decir que no pueden esperar ni un año. Tanto o alcalde como os representantes do sector non agochan a súa sorpresa ao ler o informe de Costas. No documento, malia a súa negativa, recoñécese que a renovación da tubaxe tal e como estaba previsto si resultaría positivo pro medio ambiente. A conclusión á que chegaban esta mañá é que en Madrid non entenden a costa galega. No se puede aplicar tabla rasa de Galicia al resto de Estado. Galicia tiene unas condiciones totalmente distintas al Mediterráneo, tiene unas condiciones totalmente distintas a los archipiélagos. Aquí se vive del mar, aquí requerimos el mar para poder realizar la actividad social y económica del día a día. Y lo que se está buscando es eso, es retirar cualquier instalación, cualquier canalización, cualquier ubicación tierra adentro. Vilanova de momento segue coa folla de ruta prevista, coas expropiacións de terreos para a construción dunha senda pola que pasaría por baixo esa tubaxe. Os empresarios indican que, como moito, a actual situación pode continuar un ano máis porque, advirten, a calidade da auga coa que traballan non pode seguir empeorando.